7:45, seguimos en Hora Galega, hora da nosa xente. Estamos en directo na cidade de Vigo, na cidade olívica, porque hoxe, 15 de novembro, comeza oficialmente o Nadal, co acendido de luces en Vigo. Xa saben que Papá Noel sempre ten que seguir o ritmo a esta cidade. É un día moi emocionante, un día moi máxico, porque son 12 millóns de luces de LED este ano. E aí, David Vilares, para vivilo en primeira persoa. David, eres un dos grandes afortunados de vivir este momentazo. Efectivamente, síntome un auténtico afortunado. Faltan escasos 15 minutos para que se prendan esas luces daqui, da cidade olívica, e mentres tanto vemos o ambiente da xente, que a festa aquí non para. A xente baila coa música. A ver como bailades aí. Bailan aquí ao son da música, aquí dalles igual. Aquí damos igual que chova, que vente, que neve ou que faga. Nos da igual, aquí al pie del cañón, como todos los años. A ver, este ano hai 12 millóns de luces LED. Non vos parecen poucas? Bueno, le llegan para este poco a poco, vamos poco a poco. Pero más. Chega, é verdade. Para mí bastante, sí. Eu penso que, aparte deses 12 millóns de luces LED, hai 460... Non digas o que hai aquí na caixinha secreta. Mais de 460 rúas que vai haber en Vigo tamén adornadas. 460, poucas poden quedar sen adornar. Moi pouquiñas. Son poucas calles, Claro. Hai moitas máis. Claro. Conteme, corazón. Aparte de Vigo, polas luces, que son preciosas, vimos polo Abel Caballero. Ai, señor. Pois nun sintes aí poderemos ver como lle dá a ese botón e prenden as luces. A ver, vos, que tal? É a primeira vez que vedes o encendido das luces? No. Xa viñestes outros anos? Sí. Como se sinte nese momento? A ver. Pues... É preciosa. Ese momento é bonito, non? Pois... Como? Una nostalgia y... É o comezo do Nadal, unha data moi bonita, claro. As persoas máis importantes en todos os Nadales son os máis pequeniños da casa. E por aquí temos a unhas grandes seguidoras do Nadal. A ver, tedes ganas xa de que prendan as luces? Sí. Tivestes o ano pasado ou o primeiro ano que vides? Todos los años. Ai, sí. A ver, espera, pequeniña, que non te escoitei, dime. De Vigo. Aí estamos. E a ver, o ano pasado cal foi o adorno que máis te gustou? Pues el árbol. Ai, sí. Pois mira, este ano o árbol mide 45 metros, que che parece? Wow. Máis que el año pasado. Máis co ano pasado. Máis grande, É cada vez mellor, cada vez máis grande. Es increíble. Y más cerca y de todo, es mucho mejor. Ai, sí. Estamos muy cerca. E tedes ganas xa de que comece o Nadal entón, non? Sí. Que? Los regalos de Papá Noel y las casas, Xa pensastes en escribir a carta ou ainda non? ya se las escribí en enero. Estoy pensando. Pois bueno, xa están vendo nas súas casas como o ambiente é inmellorable, e non se perdan porque nós aquí temos unha caixinha segreda onde lles vou ensinar o que temos. Para quen será? Para quen será? Máis luces. Máis luces. Conseguimos No, dalo. é que non son suficientes.